vos vamos a ensinar un pequeno proxecto, sobre Manuel Ayaso. Vamos a empezar cunha pequena biografía. Manuel Ayaso Dios naceu o 1 de xaneiro de 1934 en Aguiño e morreu o 15 de maio de 2023 en Ribeira. Foi un pintor de estilo expresionista. Con 13 anos emigrou aos Estados Unidos e instalouse na cidade de New York, Nova Jersey. Agora, Sabela vos vai contar un pouquinho máis da súa vida. De 1947 a 1949 estudou na Lancaster Street School, onde aprendeu inglés. Aquí, onde comeza a potenciar a súa paixón polo debuxo. En 1949 ingresou na exclusiva Escola de Arte e Música, Arts High School, graduándose en 1953. Ahora Marcos vai a contar algo máis. Pois, cando rematou a escola, recibiu a súa primeira bolsa para seguir estudando na arte de New Jersey School of Fine and Industrial Arts, en New York, onde estudou Belas Artes durante 3 anos. Ata aquí a nosa pequena biografía. Despois vos vamos ensinar as obras que deixou no noso colexio. Estas son as obras que fixo aquí, no noso colexio. E aquí, como vedes, temos unha firma de Manuel Ayaso real. E aquí é como o dibuixo que fixo. Está inspirado nun reis cuns zancos. Aquí tamén, outro dibuixo que fixo aquí, temos como algunhas persoas, algún ser mitolóxico encima de outro. E na última, que tamén ten a súa firma, esta non se sabe moi ben o que é. Eu penso que é como alguén pescando ou así. Aquí temos un libro dedicado del con... Aquí temos a firma. Ten moitas obras que fixo el. Como podedes ver, dicimos na biografía que ten arte expresionista. E aquí o vedes ben. Unha das súas obras, que creo que é unha das máis famosas, é esta. E aquí está un cura que logo vamos a ensinarvos no outro cadro que nos dá. Este de aquí. E aquí temos unha obra dedicada aos maiores. E como vedes, a dedicatoria que nos puxo é esta. Para maiores con cariño, Ayaso, é a súa firma. E nós a decoramos con estes troncos. Por exemplo, os pequenos a decoraron con cousas da praia, os medianos tamén, e nós quixemos decoralo como de bosques. E eu creo que este dibuixo parece un señor cura. Que reflexa a infancia de Manuel Ayaso, porque o mellor Manuel Ayaso de pequeno iba á iglesia. E como vedes, no libro que vos ensinou antes, mi compañera Isabela, tamén era como o mismo cura. Entón, este cura aparece en moitas obras. E ata aquí o noso traballo. Espero que vos gustase. Adeus!